Bo día a todos. Pois con este instrumento tan maravilloso que a frauta, un dos primeiros instrumentos quizáis que o home ideou para tocar, pois con este instrumento é o instrumento número 41. Fixadevos que a flauta é un instrumento moi simple, en principio, pero esta flauta traveseira que se toca ahora en calquera orquesta ou banda ten un sistema que é o sistema Boeing, inventado en 1832, que permite acadar moitísimas máis notas e facer que a flauta todavía se convirte en un instrumento con máis posibilidades. Esta flauta en concreto é da miña filla maior. Esta flauta paseouse polos conservatorios de Vigo e tamén de Santiago e pola banda de Belesar. En fin, tuvo moita vida. Ahora a miña filla ten cousas máis importantes neste momento que facer porque está en primeira liña desta batalla que nos ocupa a todos. Como vedes, esta flauta traveseira da familia do vento madeira, ahora se fan de metal, pero sigue considerándose vento madeira, ao sonido con un bisel, e é un instrumento dos máis coñecidos, dos máis importantes, hai moitísima literatura musical para este instrumento. Pois xa vedes, esta flauta traveseira, instrumento número 41, e que teñades bo día, xa nos falta menos.